teta esquerda que é a máis importante. Xa sabedes que estou emocionada e que isto aínda non o concibo e supoño que non o concibirei nunca, é dicir, esta xuntanza de todas vos que vindes de tantos sitios, de tantos recordos, de tantas reunións, de tantas lembranzas, que con vos falei, que con vos bailei, que con vos, non sei, disfrutei ou pelexei, porque a verdade é